Representantes do Partido Socialista de Pontevedra viaxarán este venres a León para coñecer o seu sistema para a xestión dos residuos. No ano 2013, un goberno municipal do Partido Popular, ademais, decidiu facer algo que non se atrevía a facer prácticamente ningunha cidade española, que foi municipalizar o servicio. Unha vez que rematou o contrato de basuras que tiñan naquel momento, decidiron explorar a posibilidade de xestionalo directamente desde o Concello, fixeron os informes oportunos para poder para calcular se sería viable, se non sería viable, chegaron á conclusión de que sí e decidiron apostar por esa vía. Ali reuniránse cos responsables da Concellería encargada da xestión de residuos e que os socialistas pontevedreses preparanse para un escenario que non ven imposible, que o concurso do novo contrato para a xestión de residuos urbanos de Pontevedra que o BNG pretende sacar no verán volva a quedar deserto. Unha posibilidade que o contrato poda quedar deserto novamente nesta nova licitación. E, por tanto, pois, a partir de aí, eu creo que teríamos que estudar seriamente por que os contratos quedan desertos en Pontevedra, non quedan desertos noutros sitios e, sobre todo, aproveitar esa oportunidade para que reflexionemos entre todos cal é o mellor modelo de xestión de residuos que queremos en Pontevedra. Por iso, os socialistas ven como unha opción que o Concello recupere a xestión directa do servizo. Sobre todo, tampouco podemos pedir a remunicipalización xa, porque non sona ben, a mí soname ben a música, evidentemente, pero hai que facelo con criterio, por tanto, cun estudio previo, económico, de custes e demais, que nos diga na realidade concreta de Pontevedra e tal e como está o servicio a día de hoxe, que coste tería para o Concello remunicipalizalo e que ventaxas podería ter e aforros de cartos que, en definitiva, do que se trata, poderíamos ter a longo prazo. Puentes recordou que no 2014 os socialistas propuxeran realizar un estudo sobre a remunicipalización do servizo, posibilidade que foi rexeitada en pleno cos votos en contra de BNG e de PP.